As xornadas de viños escumosos Spop acadan xa o seu 10º aniversario. O evento vaise celebrar entre este venres e o domingo no Parque de Torrado. A cita busca ser un reclamo para dinamizar o sector vitivinícola fora da tempada alta. O obxectivo por parte do Concello é que este sea un gran evento no inverno, intentar ir avanzando e que sea ese evento que nos permita desestacionalizar o turismo e impulsar a economía local, e eu creo que os espumosos pois é un produto fantástico para estas datas. O Spop continúa expandíndose. Este ano contará con 13 adegas participantes, unha máis que na pasada edición. A maioría son de Cambados ou de concellos próximos. A nosa intención desde sempre foi empezar coas adegas de Cambados. Sabemos que ora moita xente dedícase á produción do espumoso, pero bueno, nós queremos de dar a vida ás adegas de Cambados ou máis próximas. Contamos con adegas de Cambados, este ano unha adega máis que adega Salvamar. Ademais da oferta variada de escumosos, o Spop suma outros ingredientes para facer a súa proposta aínda máis atractiva. A máis saborosa vén da man de Yayo da Porta, chef responsable da elaboración das tapas que tamén se ofrecerán nas xornadas. Pola miña parte, o único que pretendo é que acompañar un pouquiño a cata deses escumosos con algunhas tapas que creo que poden ir moi ben cos viños albariños escumosos das Rías Baixas, non? Penso que non pode faltar unhas ostras, evidentemente, un par de platos quentes tamén, que serán unhas fabas con bacallau pilpil, unhas volandeiras gratinadas. Por outra banda, para completar un pouquiño a oferta, non? Vai haber unha empanada de polvo con masa de millo e algas. As 3 xornadas do Spop virán acompañadas tamén de animación musical con diferentes propostas ao longo dos 3 días, comezando polo acto inaugural do venres. Viernes a noite vamos a facer a inauguración ás 8 da tarde. En ese día vamos a contar con Somoza Trío, que é un grupo de covers que nos van a deleitar coa súa música, non vai a deixar a ninguén indiferente. O sábado vamos a facer unha paréntesis á tarde, entonces imos a abrir nada máis que o mediodía, o sea, hora do viño, hora de comer, e despois a noite. O horario será de 12 a 3 e de 8 a 12. Contaremos na sesión vermú, por chamalo de alguma maneira, na que non vai haber vermú, pero bueno, nesa sesión do mediodía vamos a contar con Paco Charlín, que é a cabeza visible do Jazz Frequency Group, e despois a noite vamos a ter unha sesión coa Duende Neta. A proposta complétase o domingo cunha sesión de vinilos a cargo do DJ pontevedrés Diego de la Church.